largo de los próximos meses. Entre ellas, anuncio ya la conmemorativa y la edición de un volumen en el que se condense completamente. El señor Villán González Pardo, conde de Quirós, y a don Ángel Rodríguez González, pudo incrementar de manera sustancial y continuidad de la actividad científica, constituyen, a mi parecer, el más de futuro. Los queridos presidentes de la Junta de Galicia y el futuro mismo de este centro. Como decía un bello profesor... Entre ellos, al coordinador de área de humanidades, a todos, insisto, muchas gracias. Ese papel aglutinador da cultura e a historia aumenta a súa importancia en tempos que tenden á fragmentación social. A comunidade requiere valores comuns e eses valores son transmitidos pola historia e a cultura. Pobo, país, nacionalidade, nación son ideas valeiras se non están compostas por xentes dispostas a facer empresas conxuntas que se recoñecen unha historia en unha cultura común. Por iso, o traballo do Instituto de Estudos Galegos Padre Sarmiento vai máis alá da pura erudición. Indagar nas redes de parentesco coa Idade Media, no fenómeno das peregrinacións, na heráldica, ou no papel das escritoras galegas do século XIX, contribúen á cohesión do país. Fainos ver que non somos un pobo recén chegado á historia, e que tampouco somos un pobo que despois dun pasado notable esmorecera. Seguimos aquí con raíces e polas que se alzan cara ao futuro.